explicar as nosas propostas para o plan preventivo de control do xabarín ante o risco da peste porcina africana, que era algo que se pactou na reunión multisectorial que tivemos coa Xunta de Galicia en diciembre de 2025, cando chegou a noticia de que apareceu o brote de peste porcina africana despois de 30 anos en España, en este caso na zona de Cataluña, en Colserola. E estivemos traballando nesta proposta que creemos que está suficientemente madura xa para pechala co sector, que faremos consultas nos próximos días, e xa elevala a propia Consellería, a Xunta de Galicia, para a súa toma en consideración. Creo que vale a pena empezar facendo un pequeno repaso do que significa o sector porcino. A nivel nacional, é o 40% da produción final gandeira, é o primeiro sector gandeiro no conxunto de España, non así en Galicia, que estamos moito máis centrados no vacuno, pero a nivel nacional factura 25.000 millóns de euros, é casi un punto do Producto Interior Bruto, 0,8%, son 30 millóns de cabezas en toda España, 415.000 empregos. Exportamos a 104 países, dos cuales 44 exixen medidas unha vez que se declara a peste porcina. 24 deses países aos que exportamos admiten a regionalización e 20 non aceptan. En canto a Galicia, os datos comparativamente parecen menores, pero para nada son pouco importantes, pouco relevantes. Temos 1,5 millón prácticamente de cabezas de gando porcino, eso nos dá unha idea de importante que o sector, representa case o 5% do sector a nivel nacional, repartidos en 2.200 explotacións, das cales 1.200 aproximadamente son profesionales, e o sector está en xogo 760 millóns de euros de facturación, dos cales 90 millóns de euros se exportan. Falamos de uns 5.000 empregos directos, e o gran problema que presenta a peste porcina é que non existe a peste porcina africana, é que non existe unha vacina. A diferencia da peste porcina común, que está perfectamente, son tipos de virus moi diferentes, aí sí existe unha vacuna, pero a peste porcina africana non existe unha vacuna testada a día de hoxe e autorizada. E as vacunas que se consiguen, pois normalmente duran moi pouco, seguida o virus as salta. Que problema temos fundamentalmente coa peste porcina africana? Bueno, pois que o principal vector de transmisión no campo veñen sendo as poblacións de xabarín, algo que xa sabíamos que era o principal factor de risco. En Cataluña hai unha gran densidade de xabarín, en Galicia tamén hai unha gran densidade de xabarín, e o xabarín, as súas poblacións non están disminuindo, van a máis. Por que o sabemos? A falta de un censo oficial, inda que a Xunta a semana pasada deu unha cifra de unos 85.000 animales, pero a falta dun censo oficial, os indicadores indirectos, como son os accidentes de tráfico e os danos na agricultura, aumentan ano a ano. Estamos en 4.080 accidentes no ano 2025, que son máis de 10 accidentes ao día, ou un accidente con atropelo de xabarín cada 2 horas, que no ano pasado produciron desos 4.080 accidentes hubo 71 víctimas con danos personales e unhos danos económicos cercanos aos 6 millóns de euros en indemnizacións por estes accidentes. En canto aos danos á agricultura, podemos decir que xusto antes da pandemia, na campaña 2018-19, hubo 3.022 avisos, e o ano pasado 4.600 avisos. Nos dá unha idea do crecimento que leva os danos na agricultura. A Xunta dedica uns 4 millóns de euros ao ano a paliar estes danos e 250.000 euros en prevención, pero nós os temos estimado moito máis. Están no entorno dos 12 millóns de euros. E despois tamén o xabarín, aparte deses danos, accidentes de tráfico, os danos na agricultura, xera danos nos ecosistemas, ali onde non se controla a población, especialmente en espacios naturales protegidos, en zonas húmidas Ramsar, onde se quere proteger nas zonas cepas, sobre todo a avicultura, pois é un depredador, é un animal omnívoro e produce danos considerables no ecosistema. É dicir, que antes incluso do risco da peste porcina africana, en Galicia xa hai un problema de control da población de xabarín, que vai en aumento e que produce todos estos danos. E a maiores agora temos o problema da peste porcina africana.
do risco de que chegue a Galicia, que por certo pode chegar en calquera momento, non necesita estenderse como unha mancha de aceite que probablemente o faga desde Cataluña por outras comunidades autónomas, senón que en calquera momento un inóculo de enfermedad por un fallo en bioseguridade ou por un resto de comida ou por unha terra que ven nun zapato ou que ven en un camión que non se desinfectou podría entrar en Galicia en calquera momento. O que queremos evitar un escenario parecido ao que ten agora mesmo Alemania. Alemania no ano 2020 era o principal país produtor de porcino, agora é España. Entrou a peste porcina na población de Xabarín e xa non foron capaces de quitalo. O mesmo pasou en Polonia. A diferencia entre Alemania e Polonia é que Alemania ata agora conseguiu confinar a peste porcina simplemente nas poblacións de Xabarín e en Polonia tamén entrou nas explotacións, o cal é máis grave. Entonces, ante este risco certo de chegada da peste porcina, sabendo que o Xabarín é o principal vector de expansión desta enfermedade, sabendo que canto máis densidade do Xabarín, maior risco, o que está claro, e así se pactou coa Consellería en diciembre e se está facendo no resto de comunidades autónomas, onde ainda non está presente a PPA, fora de Cataluña. O que se pactou foi facer un plan preventivo de control do Xabarín para controlar o risco da extensión da peste porcina africana. Que é importante que se en un momento dado nos chega a enfermedade, tal como está clasificado pola Unión Europea no grupo A de obligatoria declaración e de medidas de contención, que se podamos demostrar que ímos por diante do problema e que cando chegou se tomaron medidas preventivas, porque eso vai facilitar que podamos regionalizar, é dicir, que se podan acotar por zonas onde este presente a peste porcina e que o resto das explotacións que estén fora desas zonas podan seguir exportando, podan seguir producindo. O que queremos é que ata agora está claro que o control da población do Xabarín pivotou sobre a caza social, sobre os cazadores. Os cazadores xa non poden facer moito máis, cada vez son menos, cada ano se reduce o número de licencias. Hai tamén o mesmo problema que temos no resto do rural, que é a falta de incorporación, de relevo xeracional. Cada vez teñen máis anos. As batidas que fan non se poden incrementar moito máis, eso somos conscientes. De feito, se demostrou cando se puso en marcha a emerxencia cinesética, eso supuso que se cazaran en emerxencia cinesética no ano 25 228 xabaríns sobre un total de casi 19.000, apenas o 1,2% de incremento de caza con esas medidas. Somos conscientes de que non se pode seguir moito máis a caza social, que é imprescindible, pero que ten unha limitación clara. Entonces, nos proponemos que este plan preventivo discurra sobre un protocolo único de actuación. A Xunta ten que ser o director de orquesta e quen fixe a partitura. Esa partitura ten que pivotar sobre dous pilares. O primeiro sería zonificación. Se teñen que determinar e clasificar o territorio por riscos e por niveis de risco en función das explotacións de porcino en zonas onde se concentran. Aí serían as primeiras zonas de intervención. Aí a Consellería tería que fijar un plan para reducir as poblacións de xabarín e despois para mantelas en ese nivel inferior de densidade de población o que temos hoxe en día, que produce todos esos accidentes e todos esos danos na agricultura e ademais agora ese risco de PPA. E aí terá que ser a Consellería quen fixe os cupos a batir cada ano. Entonces, unha vez que se fixen esos cupos, a caza social cazará, terán os seus plans de xestión intervenidos, os plans, os cupos anuales terá que fijalos, xa dicimos, a Consellería, e cazará o que poida. E, a parte do cupo que non se cumpla, aí ten que haber medidas extraordinarias non cinexéticas que completen a disminución de poblacións de xabarín. Nos estamos pensando en métodos de capturas, en esas medidas complementarios e en medidas de caza non cinexética. Somos conscientes que é un cambio estrutural en canto a como está concebida a caza a día de hoxe. Somos conscientes que eso vai implicar que vai ter que haber unha certa profesionalización de medidas de manexo de sistemas de captura. Sistemas de captura hai varios. Nos vamos a apostar por las grandes xaulas que permiten capturar unidades familiares enteras, porque o que se está facendo ahora é utilizar xaulas pequeniñas, cativas, sistemas de captura no que non se captura
toda a unidade familiar e os animales que quedan fora aprenden a evitar esos sistemas de captura, enseguida perden eficacia. Por lo tanto, nos vamos a apostar por esos outros métodos que son innovadores. Queremos chamar a atención sobre que isto vai significar un cambio de reglas de xogo, non? Como se ven cazando en Galicia, e que vai exigir un esforzo de tecnificación e de profesionalización. Por outra banda, tamén a Xunta vai ter que acumular sistemas de captura, por si chega a peste porcina, desplegalos de forma inmediata, é dicir, vai ter que contar con unha serie de recursos logísticos operativos preparados para un desplegue rápido. E tamén plantexamos unha caza non cinexética, é dicir, que se poda plantexar sistemas de caza no que prime a eficacia e a seguridade. Se terán que utilizar sistemas de visión nocturna, por exemplo, para este tipo de caza non lúdica, non deportiva, non cinexética, e sistemas máis eficaces nas zonas de seguridade, como poden ser esas zonas cerca das poblacións, cerca das vías de comunicación, etc., onde se van a ter que ensayar medidas. Nosotros, por exemplo, estamos pensando en que se realice un pouco algo que nos din os cazadores que poden funcionar, que o rifle anestésico con captura posterior de animales nestas zonas problemáticas, ou usos de pequenas sablas de captura para capturar 2 ou 3 animales, porque se están convertindo en auténticos reservorios tamén de animales nas zonas periurbanas que están dando problemas. Entonces, por resumir, pedimos unha adopción dun plan preventivo pactado co resto do sector, asumido pola Xunta de Galicia, que asuma a dirección, que fixe por zonificacións a densidade máxima de animales e que ali onde non chega a caza cinexética se implementen novos sistemas de captura xestionados de forma profesional, novos sistemas de caza non cinexética. O certo é que estamos preocupados pola situación que levamos denunciando desde hai anos, en primeiro lugar polo que vimos sufrindo pola sobrepoboación de xabarín. O denunciamos reiteradamente, levamos moitos anos falando desto, en reunións constantes ca propia Consellería de Medio Ambiente, en concreto nas 2 últimas reunións, finais do 24 e 9 de diciembre do 25, ca Directora Xeral de Patrimonio Natural, o que decidimos foi presentar un plan de actuación, que en definitiva é o que estamos facendo ahora mesmo. Por qué? Porque vimos de estar durante moito tempo sufrindo directamente os danos provocados polo xabaril, máis de 15 millóns de euros en explotacións agrarias cada ano. É unha auténtica barbaridade. Quen lle dá de comer o xabaril son sempre os mesmos, os agricultores e os gandeiros, que ven como se lle resarce os danos en torno a un 20 ou un 30% do real que sufre, non? Por lo tanto, parece que só existe o problema cando se acercan ou se achegan as rotondas das cidades os xabaríns, pero o certo é que quen o sufre con todo o rigor son aqueles que lles dan de comer. Por un problema gravísimo, que é un problema de tráfico, un problema de alta siniestralidade. 10 accidentes diarios, 10 accidentes cada día que produce o xabarí, que as consecuencias que ten non só materiais, sino de danos personais, que creemos que empeza a ser inasumible, non só preocupante, inasumible pola sociedade. Por lo tanto, levamos tempo dicindo que hai que tomar medidas. Os accidentes se incrementan cada ano. Os danos materiais en explotación se incrementan cada ano. Como consecuencia, a conclusión é que o número de xabarís aumenta en cada ano. É dicir, se produce un efecto que a caza, como único elemento que se está utilizando por parte da administración para eliminar a población, pero vemos que a realidade nos di, os datos nos di, que non é suficiente. E, por lo tanto, que a lei de caza fai responsable os tecores, os cazadores, en definitiva, dos danos que ocasionan os xabarís, a nós nos parece absolutamente desproporcionada esa decisión. Por qué? Porque non teñen capacidade. Cada ano teñen unha edad máis avanzada. Se produce un número de baixas en canto a licencia. E, en definitiva, non teñen capacidade real para facerse cargo dun problema que os supera, con moito. Por tanto, non podemos facer responsables permanentemente os cazadores. E a maiores de todo isto aparece un problema gravísimo que é a PPA. É dicir, temos un número de explotacións importantes, máis de 2.200 en Galicia, profesionais, que generan máis de 760 millóns de euros de ingresos
e que están moi concentradas, ademais, fundamentalmente na provincia de Pontevedra. O Deza donde maior número de explotacións hai, pero hai zonas da Coruña, como a zona de Bergantiños, zonas de Ourense e de Lugo, que tamén teñen un número importante de explotacións, Terrachá, e polo tanto a Limia, e polo tanto creemos que hai que dar un paso adiante. É dicir, o de falar continuamente nas comisións de traballo, nos grupos de traballo, é importante, pero máis importante é dar solución definitiva a este problema, porque temos unha verdadeira plaga. E se a PPA se transmite, vai a transformar non só a produción de porcino, porque as grandes integradoras probablemente aguanten o golpe, pero que son as explotacións familiares van a desaparecer. E, polo tanto, se estamos falando de fijar población no medio rural, de evitar a continua desaparición e a sangría desaparición de explotacións, lóxicamente, nos temos que anticipar. E isto é o que pedimos, que a Consellería se anticipe o problema. E necesitamos facelo todos da man, é dicir, necesitamos os cazadores, non son a solución total ao problema, pero sí aportan moito en todo este proceso, e cando teñamos controlado o número, decidamos por informes técnicos sólidos, pero técnicos, e sepamos o número de animales que hai e donde, hasta canto temos que reducir para evitar problemas, pois, lóxicamente, cando os cazadores non sexan capaces, teñen que operar outro tipo, cazadores profesionais, empresas profesionais que cacen e que reduzcan, que mermen a población de xabarí donde fai falta. Esa é unha das cuestións que, por tanto, se poña en marcha un dispositivo profesional estable para erradicación de problemas co xabarí, para reducción de xabarí. E hai que dotar de medios económicos, hai que facer esforzos económicos para evitar ese problema, darlle cobertura económica, hai que xestionar os cadáveres unha vez que se sacrifiquen por cualquier medio, e sobre todo nas zonas que poden ter un impacto importante, e falo nas zonas onde hai explotacións, e desde logo necesitamos que se produzca esa coordinación interadministrativa. É dicir, sabemos que hai competencias en sanidade animal, sabemos que hai competencias na Dirección Xeral de Patrimonio Natural, sabemos que hai competencias en tráfico, é dicir, en definitiva, hai competencias en distintas administracións e a distintos niveis. E o que queremos é que tenga que haber unha coordinación total e absoluta. E, por lo tanto, o plan o vamos a consensuar con todo o sector. Chámense cazadores, e chámense os afectados directamente, agricultores e ganaderos deste país, pero obviamente necesitamos a connivencia da parte máis importante, que é a Consellería de Medio Ambiente. E, por lo tanto, o que pedimos é que de unha vez por todas se convoquen as reunións, se fagan e que empecemos a tomar decisións, porque na medida que sigamos aplazando esas decisións, o problema se pode agravar. Cando teñamos en riba, se non temos solucións ao problema e como atallalo, nos vamos a encontrar que regionalizar o problema vai a ser imposible, que comercializar e exportar vai a ser de todo imposible. Por lo tanto, este é o momento e hai que facelo xa.